E se o seu corpo decidise reescrever as súas propias leis? Entre anomalías xenéticas e milagres médicos, descubra 10 destinos incríveis onde o ser humano desafía a bioloxía. Prepárese para ver limites sendo superados como nunca antes. Beinvindo ao inexplicábel. Número 10. Harnam Kaur. A redefinición hormonal e a aceitación de si. Harnam Kaur é moito máis do que unha recordista mundial. Ela é un ícone da diversidade corporal. Sofrendo da síndrome dos ovarios policísticos, SOP, ela teve que lidar desde os 12 anos con un síntoma particularmente raro e intenso para uma xoven: o crecimento drástico de pelos faciais. De un ponto de vista biolóxico, seu corpo produz un exceso de andrógenos, hormonios que desencadeian características físicas masculinas. Durante a adolescencia, Harnam pasou por probacións psicolóxicas devastadoras, tentándose depilar varias veces por semana para corresponder aos padrões de beleza impostos pela sociedade. Foi aos 16 anos que ocorreu unha mudanza. Cansada de lutar contra a súa propia natureza, ela decidiu abrazar a súa apariencia e deixar a barba crecer. Este xesto que parece simples é na verdade un acto de rebeldía biolóxica e sociolóxica. Ao se tornar a muller máis xoven do mundo a ostentar unha barba completa, ela probou que a identidade non se resume a un nivel hormonal. Hoxe, ela usa a súa plataforma para sensibilizar o público sobre disturbios endocrinos, explicando que o corpo non é un erro, mas unha variación da norma. Súa xornada mostra que a autoconfianza pode hackear o sistema social, transformando o que algúns consideraban un defeito en unha marca de poder e de moda. Ela colabora con fotógrafos de renome e desfila nas pasarelas, probando que a beleza reside na autenticidade do seu código xenético. Número 9. Jeffrey Ortega. O sacrificio cirúrxico para a sobrevivencia. Jeffrey Ortega sofre da síndrome de Proteus, unha doenza xenética extremamente rara que causa o crecimento descontrolado e asimétrico de ósos e tecidos moles. Para Jeffrey, esta condición concentrouse de forma espectacular no seu pé esquerdo, que atingiu un tamaño tão masivo que ele non conseguía máis usar zapatos nin camiñar normalmente. Imagine o estrés imposto ao seu sistema esquelético. Cada paso era unha agonía, deformando o seu cuadril e a súa coluna vertebral sob o peso desproporcional deste membro. A medicina tradicional, a pesar dos seus avanzos, viuse impotente perante esta proliferación tecidual agresiva. Jeffrey tomou entón unha decisión que xocou a opinión pública, mas que ilustra unha forma de sabedoría radical. Ele pediu a amputación do seu pé. Nun mundo médico onde a ética é preservar a todo custo, o seu caso forzou unha reflexión sobre a cualidade de vida. Jeffrey comprendeu que o seu pé xa non era unha parte funcional de sí mesmo, mas unha ameaza ao equilibrio global do seu corpo. Ao escoller esta reinicialización cirúrxica, ele trocou un membro biolóxico defeituoso por unha prótese funcional. A súa vida mudou radicalmente. A dor crónica diminuíu e ele recuperou unha mobilidade que non coñecía há anos. A súa historia recórdanos que o corpo humano é un sistema dinámico e que, por veces, para salvar o todo, é preciso aceitar perder unha parte. É unha lição de pragmatismo e de coraxe perante unha fatalidade xenética. Número 8. Linda Bannon. A incríbel plasticidade do cérebro humano. Linda Bannon naceu con a síndrome de Holt-Oram, unha mutación xenética que afecta o desenvolvimento dos membros superiores. Nacida sen brazos, Linda teve de improvisar desde os seus primeiros días de vida. O que é fascinante aquí é a resposta do seu sistema nervoso. Na ausencia de mans, o seu cérebro reprogramou as zonas motoras normalmente dedicadas aos brazos para as ligar ás súas pernas e pés. Este fenómeno de neuroplasticidade permitiu a Linda desenvolver unha destreza con os dedos dos pés que poucos humanos conseguen imaginar. Ela cociña, digita no computador, maquíase e costura con precisión milimétrica. Linda non usa próteses, pois considera que os seus pés son as súas verdadeiras mans. Ela organizou a súa casa para que todo estexa accesíbel ao nivel do xaun ou manipulábel pelas pernas. O máis notábel é que ela transmitiu esta forza ao seu fillo, Timmy, nascido con a mesma condición. En vez de ver iso como un drama, ela ensinou, desde o berzo, a usar os pés como ferramentas versáteis. Linda proba que a estrutura humana non é limitada pelos membros que faltan, mas pela capacidade do cérebro de inventar novas conexións. A súa historia é unha celebración da adaptación biomecánica, mostrando que a autonomía non depende do número de membros, mas da ingenuidade con que utilizamos o que a natureza nos deu. Número 7. Charlotte Cleverly Bisman. O combate contra a destruição bacteriana. A historia de Charlotte, apelidada de Miraculous Baby Charlotte, bebé milagrosa Charlotte, é unha das máis emocionantes da historia médica da Nova Zelândia. Vítima de unha meningite fulminante cuando era apenas un bebé, o seu corpo foi palco de unha batalla biolóxica devastadora. A bacteria causou unha septicemia grave, levando á interrupción da circulación sanguínea nos seus membros para proteger os seus órgãos vitais. Para salvala, os médicos tiveron de proceder a unha amputación cuádrupla. O desafío de Charlotte ten sido constante: crecer sem membros nun mundo concebido para persoas sem deficiencia. De un ponto de vista ortopédico, o seu caso é un desafío permanente. À medida que cresce, as súas próteses devem ser reajustadas quase todos os meses, e os seus ossos residuais sofrem pressões enormes. No entanto, Charlotte aprendeu a andar, depois a nadar e até a praticar esportes. A súa historia serviu de catalisador para campañas de vacinación mundiais, transformando o seu drama pessoal numa ferramenta de saúde pública. Ela encarna a sobrevivência do sistema circulatório e a capacidade do organismo de se manter vivo apesar de perdas estruturais maciças. Charlotte não se vê como uma vítima, mas como uma combatente que sobreviveu a uma das infecções mais mortais conhecidas pelo homem. O seu sorriso é a prova de que a vida sempre encontra um caminho, mesmo quando o corpo é amputado nas suas bases fundamentais. Número 6. Isabel Will, a conquista do equilíbrio sem membros. Isabel Will perdeu os braços e as pernas aos 7 anos, também devido a uma meningite. Nessa idade, o esquema corporal já está bem enraizado no cérebro, o que torna a adaptação ainda mais complexa do que para uma pessoa que nasceu com uma deficiência. Isabel teve de efetuar um reboot completo do seu sistema de propriocepção. Sem mãos nem pés para sentir o chão ou se equilibrar, ela teve de aprender a usar o tronco e as terminações dos seus membros para perceber o espaço. O que torna o seu caso único é o seu sucesso no mundo do trampolim de competição. O trampolim exige uma gestão perfeita do centro de gravidade e uma coordenação extrema do sistema vestibular, situado no ouvido interno. Isabel conseguiu sincronizar os seus movimentos para efetuar saltos e figuras complexas, desafiando as leis da física. O seu cérebro criou vias neuronais inéditas para compensar a ausência das alavancas naturais que são as pernas. Além das suas façanhas esportivas, ela tornou-se uma influenciadora de renome, partilhando o seu cotidiano com humor e transparência. Ela mostra que a deficiência não é uma interrupção, mas uma outra forma de se mover. Isabel é uma prova viva de que a vontade pode reprogramar a função motora, transformando um corpo castigado pela doença numa máquina de equilíbrio e de graça atlética. Número 5. Cassidy Hooper, a arquitetura de um rosto reconstruído. Cassidy Hooper nasceu com uma malformação raríssima. Ela não tinha nariz nem olhos. Este caso representava um desafio sem precedentes para a cirurgia reconstrutiva. Durante mais de 10 anos, ela foi submetida a uma série de operações complexas visando criar um rosto onde existia apenas uma superfície lisa. Os cirurgiões tiveram de agir como arquitetos e escultores, utilizando materiais extraídos do seu próprio corpo. Para construir o seu nariz, eles retiraram cartilagem das suas costelas para criar a estrutura e, em seguida, utilizaram retalhos de pele da sua testa para cobrir tudo. A principal dificuldade era assegurar a vascularização. Era necessário que o sangue circulasse neste novo nariz para que os tecidos não morressem. É uma proeza da microcirurgia onde cada vaso sanguíneo conta. Apesar destas provações e da escuridão total em que vive, Cassidy desenvolveu uma personalidade radiante. Ela terminou os seus estudos e lançou-se numa carreira na rádio, provando que a sua voz e o seu espírito eram muito mais fortes do que a sua ausência de visão. O seu rosto é hoje o testemunho de uma década de avanços médicos e de uma resiliência psicológica fora do comum. Ela ensina-nos que a identidade humana não depende da perfeição dos traços, mas da capacidade de se construir, literal e figurativamente, perante a adversidade. Número 4. Gabi Shull, a rotacioplastia ou a inovação biomédica. Gabi Shull é uma bailarina cuja vida mudou quando foi diagnosticada com câncer ósseo no joelho. Para salvar a sua perna e permitir-lhe continuar a dançar, os médicos propuseram uma intervenção audaciosa, a rotacioplastia. Eles removeram a parte cancerosa do seu joelho, depois pegaram na parte inferior da sua perna, giraram-na 180 graus e fixaram-na à sua coxa. Resultado? O seu pé ficou virado para trás, e o seu tornozelo passou a funcionar como joelho. Para o cérebro, é um choque total. É preciso aprender a comandar um pé para que ele atue como uma articulação de joelho. Graças a uma reabilitação intensiva e a uma plasticidade neuronal excepcional, Gabi venceu este desafio. Quando usa a sua prótese, o seu pé invertido encaixa-se perfeitamente nela, permitindo-lhe esticar os dedos dos pés e realizar movimentos de dança de uma fluidez incrível. Ela é hoxe unha das raras bailarinas no mundo a practicar balé con tal configuración física. Gabi é o símbolo do humano aumentado, onde a cirurxía non se contenta en curar, mas reinventa a función biolóxica para servir a paixón do individuo. A súa historia mostra que mesmo as solucións que parecen visualmente máis bizarras poden ser as máis eficaces para restaurar a vida e a arte. Número 3. Arya Permana. O resgate de un sistema metabólico en perigo. Arya Permana captou a atención do mundo inteiro cuando foi declarado a crianza máis pesada do mundo aos 10 anos, pesando quase 192 kilos. O seu corpo era prisioneiro de un ciclo metabólico defeituoso. O seu estómago estaba tão dilatado que os sinais de saciedade nunca chegaban ao seu cérebro. Ele comía permanentemente para preencher un vacío biolóxico que o seu corpo xa non conseguía regular sozinho. Esta obesidade mórbida ameazaba aos seus órgãos vitais con un colapso inminente. A ciencia teve de intervir a través de un bypass gástrico, unha operación rara para unha crianza. Ao reducir fisicamente o tamaño do seu estómago, os médicos provocaron unha recalibraxe do seu sistema hormonal. Os sinais de fome finalmente diminuíron, permitindo a Aria iniciar unha perda de peso espectacular. Ele perdeu máis de 100 kilos grazas a esta intervención aliada a un rexime rigoroso e ao exercicio físico. Mas a batalla non parou por aí. Foi necesario remover cirurxicamente os kilos de pele excedente que pendían do seu corpo emagrecido. Hoxe, Aria está irrecoñecíbel. Ele xoga futebol, vai á escola e leva unha vida saudábel. O seu caso ilustra a complexidade da obesidade como doenza sistémica e mostra que, cuando a vontade sozinha non basta para combater un metabolismo desregulado, a medicina moderna pode ofrecer unha segunda oportunidade biolóxica. Número 2. John Eyre, a metamorfose pela disciplina metabólica. John Eyre pesaba outrora 245 kilos. O seu corpo era apenas unha masa de armazenamento enerxético que sufocaba o seu sistema cardiovascular. Cada batimento do seu corazón era unha luta para oxixenar unha superficie corporal imensa. O risco de accidente vascular ou parada cardíaca era permanente. John decidiu orquestrar o seu propio renacimento a través de unha reestruturación completa do seu estilo de vida. Ele perdeu 136 kilos, mudando radicalmente a súa química interna a través do esporte e da nutrición. Este proceso forzou o seu corpo a entrar en autofaxía, un mecanismo onde as células reciclan os seus propios componentes para sobreviver ao déficit calórico. No entanto, a pele humana, embora elástica, ten os seus límites. Após a perda de peso, John encontrouse con dobras de pele tão macizas que pesaban decenas de kilos e dificultaban os seus movimentos. Ele teve de se submeter a operações de dermolipectomía para remover este traxe de pele que se tornara inútil. A súa transformación é total. De un homen que xa non conseguía se levantar, ele tornouse un atleta apaixonado por fitness. John proba que o metabolismo humano é incribelmente resiliente e que é posíbel reverter anos de danos biolóxicos a través de unha disciplina de ferro, auxiliada pela cirurxía reparadora para finalizar a escultura do novo corpo. Número 1. Macy Carran. Os desafíos físicos do xigantismo natural. Macy Carran detén o récorde mundial das pernas máis longas para unha muller, medindo máis de 1,35 metros. Ao contrario de moitas persoas extremamente altas, o seu caso non se debe a un tumor na hipófise, xigantismo hormonal, mas a unha variación xenética natural. No entanto, ter membros tão longos impón restrições únicas á física do corpo humano. O sistema circulatorio de Macy debe lutar contra unha gravidade acrescida para facer o sangue subir dos pés até ao corazón por unha distancia récorde. Alén diso, o seu esqueleto sofre presións mecánicas particulares. As súas articulacións, nomeadamente os seus xoellos e os seus cuadrís, están submetidas a alavancas de forza muito máis importantes do que nunha persoa de estatura media. Macy debe manter unha musculatura dorsal potente para sustentar a súa coluna vertebral. Para além dos aspectos biolóxicos, Macy utiliza a súa visibilidade para axudar outras persoas fora dos padrões a se aceitaren. Ela documenta as dificultades cotidianas, como encontrar roupas ou entrar nun carro padrão, Transformando eses obstáculos em conteúdo inspirador. Macy é o exemplo perfeito de como uma anomalía de proporção pode tornar-se uma marca de distinção. Ela quebra os padrões estéticos e proba que o corpo humano pode esticar-se até limites inesperados, mantendo-se saudável e eficiente. Número 11. Momento dos casos. Cada ser humano é uma obra-prima única. Por veces a vida ofrécenos desafíos físicos, como para esta man e o seu fillo que, com uma axilidade incrível, utilizan os pés para navegar no mundo. O seu sorriso é a proba evidente de que a determinación supera os limites do corpo. En outros lugares, a singularidade maniféstase a través de trazos inesperados que nos distinguen da multidão. Que a nosa diferenza sexa uma forza de resiliencia ou uma particularidade física marcante, ela é o que nos torna insubstituíveis. Num mundo que procura frecuentemente a uniformidade, celebremos o extraordinario. Pois, para além das apariencias, é a nosa diversidade que faz a riqueza da humanidade. Estas traxectorias ilustran a forza inabalável do espírito humano perante os caprichos da xenética. Entre ciencia e vontade, estes individuos redefinen o que significa viver e adaptarse. Obrigado por nos ter acompañado nesta incrível odisea de vida.